O CETA, o Tratado Comercial entre a Unión Europea e Canadá, irmão do TTIP, afectará directamente a nosa alimentación. Sen embargo, existen alternativas locais que están plantando cara a un mercado cada vez máis globalizado. Biocop é unha sociedade cooperativa, unha empresa de economía social creada no 1998 cunha idea moi ben definida: a recuperación das razas autóctonas en peligro de extinción desta provincia, aunándoos ao método de produción ecolóxica. Trátase da idea de extensificación, animales que reproducen o esquema da natureza. Temos multiplicidade de canles de distribución. Para min, a máis importante é a venta directa ao consumidor final. Ou sea, que lle vendemos a asociacións de consumo, a amas de casa, intentamos desta maneira que o produto ecolóxico non teña un precio elitista e que a xente nos poida comprar directamente á cooperativa. A nosa filosofía sería quilómetro cero, proximidade. Temos que pechar os ciclos para ser donos das nosas vidas, das nosas producións. E, por certo, para ter unha certa soberanía alimentaria, para nós tamén é fundamental. A produción biolóxica de Biocop é a antítesis do sistema convencional europeo, pero moito máis antítesis do sistema intensivo yanqui. Entonces, teñen outros elementos singulares como é a utilización masiva de transxénicos, utilización masiva de antibióticos, de promotores químicos de crecimento, de piensos con fariñas de orixe animal. Todas estas cousas están máis ou menos reguladas, se non prohibidas na Comunidade Económica Europea. Deberíamos manter os aranceles para, de algún xeito, preservar e protexer as nosas producións e os nosos produtores. As claves para enfrontarnos a este tratado son os alimentos locais e unha distribución a pequena escala. Consume local. Mobilízate.